Deputadas e deputados, conselleiras e conselleiros, damos a benvida a todas e todos os que hoxe nos acompañan, porque hoxe é un día especial para a Deputación de Pontevedra. Hoxe, nunha das súas sedes, inauguramos un espazo específico para a arte. Esta sala de exposicións na que hoxe nos atopamos e que levará por nome Sala Maruja Mallo. Seguindo que xa é tradición na sede da institución en Vigo, esta sala leva un nome de muller, o nome dunha das artistas galegas máis internacionais, unha muller libre, inconformista, de vanguarda, metade marisco, metade anxo, como a definía Dalí, e que tivo tamén a ousadía de sacar o sombreiro, dando pé con ese xesto, ao que se convertería no movemento intelectual e de reivindicación das mulleres da xeración do 27. Mulleres tamén coa música coa que comezábamos este acto. Ana Xillú, ao violín, e Irina Morozova, ao violonchelo. E mulleres tamén as que nos trouxeron aquí, e que miran hoxe dende a parede. Tomando a Maruja Mallo como bo exemplo, nesta sala inauguramos esta tarde un proxecto que recolle fotográficamente o universo feminino. Unha mostra organizada e coordinada pola Deputación de Pontevedra, comisariada por Rosario Sarmiento, que hoxe tamén nos acompaña, con fondos da importante colección fotográfica do Concello de Vigo, que xa contén en sí mesma un importante valor patrimonial e que leva por título Muller por Muller. Son moitas as artistas por recoñecer, ocultas, invisibilizadas, outras veces ignoradas ao longo da historia da arte, á espera de ser descubertas, como di o título da introducción, cunha mirada obxectiva e sen prexuizos. Artistas como Cristina García Rodero, Graciela Iturbide, Susan Miselas, Sue Packer e Karen Nord, que fotografaron a finais dos 80 e comezos dos 90 a vida nesta cidade, en Vigo. Unha vida na que elas, mulleras, protagonizan os xestos e que elas outras captaron coa súa propia emoción. Pero para falarnos desta exposición, ninguén mellor que a súa comisaria. Así que, por favor, Rosario Sarmiento. Boas tardes, presidenta, alcalde, autoridades, amigos e amigas. A verdade é que a miña intervención é, ante todo, unha intervención de agradecemento. En primeiro lugar, dar grazas á Deputación de Pontevedra e á súa presidenta, a Carmela Silva, por seguir apoiando o protagonismo e a visibilización das mulleres en calquera ámbito profesional. Agora é a arte. A historia da arte, onde tamén as mulleres foron vistas e valoradas con actitudes e criterios diferentes polo feito de ser mulleres. Por suposto, tamén un agradecemento moi especial ao Concello de Vigo, representado polo seu alcalde, por permitirnos utilizar estes fondos tan fantásticos, fotográficos, para poder facer esta exposición. Esta pequena mostra, que nos chama Muller por Muller, outra maneira de ver a historia, que se inaugura, como ben dixo a presentadora, esta sala de exposiciones que vai unida ao nome dunha artista absolutamente referencial para todas nós, como é Maruja Mallo. Constitúe, efectivamente, outra maneira de achegarse a historia da arte, de verla a partir do ollo, nunca mellor dito, das achegas das mulleres fotógrafas, da súa maneira de ver e de mirar e entender o mundo. Eu non sei se é unha maneira diferente, pero eu penso que sí que é unha maneira particular de velo. Todas estas fotografías forman parte dos fondos da colección fotográfica do Concello de Vigo, que constitúe, a meu modo de ver, un patrimonio dunha gran relevancia para a arte contemporánea en Galicia. Esta colección foi xerada a partir dun elemento de referencia, como foron as fotobienais de Vigo, e máis concretamente de un proxecto que se chamou Vigo Visións. É unha colección de fotografía contemporánea moi plural, cosmopolita, pero ao mesmo tempo tamén unha colección próxima, que non implica que no coñecemento e valoración dos seus fondos haxe aínda moito traballo por facer.
baixo a dirección de Manuel Sendón e Xosé Luis Suárez Canal, que foron os comisarios durante todas as distintas edicións, Vigo Visións constituiu unha invitación a 50 fotógrafas e fotógrafos de diferentes linguaxes, estéticas e orixes xeográficos para que fotografasen a cidade de Vigo. Nesa mirada moi plural e poliédrica participaron varias fotógrafas, varias mulleres que construíron imaxes, relatos e contextos, en este caso protagonizados por mulleres. Cristina García Rodero, Graciela Itúrbide, Susan Meixelas, Sue Parker e Karen Nor son, neste momento, na actualidade, grandes referentes da historia da fotografía contemporánea internacional. Entre os anos 1988 e 1996, no momento que elas van a fotografar Vigo, en un momento en que algunhas das súas trayectorias estaban aínda consolidándose, fotografan esta cidade, a súa vida, a súa economía, o seu lecer, pero sempre protagonizado por mulleres. Víronas desde a poética emocional de Cristina García Rodero. Cristina é unha fotógrafa, unha muller sempre atenta a captar a vida e a alegría nun rostro ou nun xesto, desde o realismo máxico da magnífica fotógrafa mexicana Graciela Itúrbide, que, en algunhas das súas imaxes, as veremos despois, parece casi como se o tempo estivera detido. Son dúas fotógrafas con unha impresionante trayectoria profesional, e nas dúas o universo femenino tivo e sigue tendo unha gran presencia argumental. Tamén documentaron o traballo diario das mulleres no Porto, nas imaxes de Susan Meixelas, que está ali a fondo. Susan Meixelas é unha das reporteiras máis importantes neste momento. Está vinculada, estivo xa vinculada á prestixiosa Axencia Magnum desde o ano 1976 e neste momento preside a fundación da Axencia Magnum. Hai que decir, por outro lado, que Cristina foi a primeira muller fotógrafa española que formou parte desta prestixiosa axencia. Tamén Sue Parker, que son estas fotografías que están aquí detrás de min, que Sue Parker é unha fotógrafa inglesa especializada no mundo do retrato, e a súa aportación un pouco ao proxecto Vigo Visións, pois ela fotografía un mosaico de mulleres en diferentes xestos ou entornos. Tamén as mulleres, como non podía ser de outro xeito, protagonizan as literarias postas en escena de Karen Nor, unha fotógrafa tamén inglesa moi interesante, e ela, para facer esas postas en escena, nada menos que fixa a súa mirada na literatura galega e unha gran referente da literatura galega como é Rosalía de Castro. Ben, como decía ao comenzo, a Deputación de Pontevedra ven mostrando desde hai tempo unha gran sensibilidade por dar protagonismo e visibilizar as mulleres. A verdade é que creo que nunca o agradeceremos o suficiente. Non teño dúbida que a inauguración desta sala de exposicións é un paso máis nesa trayectoria. Estas fotógrafas, cusos traballos forman parte desta importantísima colección de arte, permitiron mirala de outra maneira, atopar matices, nexos, e, por que non, unha maneira diferente, eu penso que quizá de entender a propia cidade de Vigo e os seus habitantes, ahora todos mulleres. E reitero o meu agradecimento, tamén non quero olvidar a todo o equipo que traballou comigo, todo o equipo do Departamento de Igualdade da Deputación de Pontevedra, porque foron todo facilidades. De novo, Carmela, moitísimas gracias, e alcalde, moitas gracias. Gracias a todos por todos. Da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Que calor fai. Boa tarde a todas e a todos. Créanme se lle digo que hoxe é un día moi especial na miña vida, pero na vida de moitas persoas que levan moito tempo traballando para que a Deputación de Pontevedra poida ser unha grande referencia no que creemos que é o máis xusto polo que se pode traballar dende a política, que é reivindicar a metade do mundo,
a nós, as mulleres. Nós somos o 51% da poboación. E aínda hoxe, neste século XXI, que chamamos tan moderno, tan avanzado, tan innovador, tan digital, tan tecnolóxico, as mulleres temos que seguir reclamando o espacio que nos corresponde, o noso, a metade do todo. Non pedimos o 51, pedimos a metade de todo. E inaugurar esta sala de exposicións que leva un nome de unha grande muller, Maruja Amaya, unha das grandes artistas universais que pertenece ao planeta todo, que era nosa, pois é algo moi importante. É algo moi importante para a Deputación de Pontevedra, é algo moi importante para o Concello de Vigo, é algo moi importante para esta cidade, que é unha cidade da cultura, onde sempre houbo mulleres moi referentes no ámbito da cultura, e é moi importante para todas as persoas que consideran que a igualdade ten que formar parte imprescindible e poñerse no foco de toda a acción política. E hoxe, por eso, eu síntome emocionada de inaugurar esta sala, que vai a ser unha sala de arte, unha sala de cultura, unha sala onde van a estar presentes todas as artes e onde as mulleres van a ocupar o espacio que lles corresponde, o seu espacio, o noso espacio, porque non hai nada máis transformador que a cultura. E as mulleres sempre estivemos facendo cultura, pero certamente silenciadas, invisibilizadas, non recoñecidas e, polo tanto, tampouco non coñecidas. Grandes mulleres que tiñan que ser referentes das artes e que, como non poideron ocupar o espacio que lles correspondía, pois moitas veces as xeracións actuais e as vindeiras aínda non teñen a esas referencias para que as nenas e as mozas poidan decidir ser o que queiran, dedicarse á cultura e ter o dereito a ocupar todos os espacios. O espacio da cultura, que é tan importante, porque a cultura crea pensamento. E se as mulleres non estamos na cultura, o noso pensamento, a nosa voz, a nosa mirada, non está. Polo tanto, o mundo está coxo, lle falta metade, lle falta un ollo, lle falta unha perna, lle falta unha orella, lle falta unha mirada. E isto quere ser esta sala Maruja Amaya, un espacio para que a cultura este presente e a cultura con voz de muller este presente. E por eso queríamos inaugurar esta sala con unha exposición feita por mulleres e que retrata, porque a mí me encanta a palabra retratar, me parece que é preciosa, a mulleres. Por lo tanto, conta historias de mulleres. Encántame o que escribiu a comisaria. Tampouco podíamos ter a outra mellor, porque Rosario Sarmiento é unha muller da cultura, unha muller do arte, pero é unha muller que defende a todas as mulleres. Ela é unha muller de éxito. Podería pensar, eu xa cheguei, xa estou aquí, pero non. E desas que di, eu cheguei, estou aquí, teño éxito, son recoñecida, pero comigo teño que traer a todas as mulleres. Escribiu algo maravilloso. Muller por muller. Mirar doutra maneira a historia. E hoxe estamos mirando a historia doutra maneira. A historia da cidade de Vigo, onde aparecen mulleres de Vigo que foron retratadas por grandes fotógrafas que naquel momento iniciaban a súa andaina e que hoxe son fotógrafas recoñecidas a nivel internacional. Seguro que lles costou moito ser recoñecidas a nivel internacional. E tamén o facemos con música interpretada por mulleres, porque as mulleres non só sempre interpretamos música con moita calidade, senón que tamén fomos grandes compositoras. Eso sí, moitas veces as autorías de a música que creábamos afirmaban eles, pero sempre houbo mulleres tamén facendo música.
Polo tanto, Muller por Muller é o inicio dunha andaina, dunha sala de exposicións que vai a ter cada 2 meses unha exposición onde vai haber moitas artes, toda a pluralidade da arte, donde haberá exposicións que construirá, comisariará xente que decidiremos dentro da Deputación de Pontevedra, pero que tamén vai a ser un espacio democrático, porque imos abrir esta sala con criterios, obxectivos, queremos que sexa unha sala con donde aquí se poidan visibilizar arte de calidade, pero imos abrilo para que se poidan presentar propostas por parte das e dos artistas. Por lo tanto, tamén un espacio democrático aberto á sociedade. Eu, querida Rosario, non teño palabras para agradecerche a túa complicidade, a túa empatía, o teu traballo e o teu bo facer. Eu síntome moi orgullosa de mulleres como a ti. E tamén o alcalde de Vigo, non sei, alcalde, como darche as grazas, porque recordo perfectamente cando me dixeches que tiñan que vir a Diputación para este edificio. Eu non o tiña claro, porque a veces me equivoco poucas, pero algunhas sí. E nese momento equivoqueime. E o alcalde me decía, pero si ese edificio é maravilloso, si vai permitir que a Deputación de Pontevedra estea en Vigo, ocupe espacio en Vigo, poida xenerar moitas actividades, moitas accións na cidade e teña un espacio nun lugar maravilloso como é o casco histórico, en un edificio que permite que haxa todas estas posibilidades. E quero agradecerche moito a xenerosidade do Concello de Vigo, que podería usar este edificio para facer cousas dende o propio Concello, e que tivo a xenerosidade de cedelo, e que, ademais, pois, cada cousa que plantexamos o Concello de Vigo, sempre temos a túa complicidade, a túa empatía e a túa colaboración. Xa sabes que o meu aprecio persoal e político por ti é total e absoluto, pero, ademais, pois, tamén teño que decir que todo o que conseguimos traballando conxuntamente co Concello de Vigo fai que esta sede sexa unha sede que está tomando unha grande relevancia na cidade, dende logo no eido cultural. Moitas gracias a xente da cultura que nos acompaña. Eu síntome realmente agradecidísima de que esteades aquí, de verdad, porque este espacio vai a ser un espacio para a cultura e quero escoitarvos moito, porque seguro que neste momento se vos están ocurrindo moitísimas ideas a todas e a todos de cousas que podemos facer aquí, porque a cultura ten que ser compartida, porque a cultura ten que ser co-creada, dende a acción política, poñendo os recursos, os espacios, e dende a creatividade das persoas da cultura, poñendo ideas, porque as ideas cambian o mundo e nos queremos cambiar o mundo. Gracias ao delegado da Zona Franca por acompañarnos, e hoxe temos unha novidade. Temos aquí con nos o cónsul de Argentina, que chegou o domingo a Vigo, e o primeiro acto que ven. Eso significa que ao cónsul de Argentina a cultura lle gusta, lle importa e lle interesa, e o acompaña Vera Pochi, con a que ademais imos a traballar moito no eido da cultura, porque Vigo, Argentina, España, Galicia, Argentina, temos un neso de unión, de historia e de afectos compartidos, que tamén o temos que convertir na actividades consultas. Así que miles de gracias ás deputadas e aos deputados, a deputada de Cultura e de Igualdade, que traballou moito a toda a equipa de comunicación, de igualdade e de cultura, para lograr que isto fora unha realidade. Aquí hai moito traballo para montar todo isto. Eu quero agradecer ás concelleiras e aos concelleiros de Vigo, e hai un número moi importante, e eu me sinto agradecidísima de que esteades aquí, e a todas vos, amigas e amigos que nos acompañades. Hoxe vai a ser un día que vai a quedar na
miña memoria e vai a quedar con as vosas imaxes, cos vosos rostros, cos vosos nomes, coa vosa asistencia aquí que agradezco moitísimo, querido David, delegado da Zona Franca, que sempre me acompañas en todas as tolerías que se me ocurren, xunto a Ana Costas, que a boto moito de menos, e o teño que decir, a ver se a convenzo para que volte, e axe aproveito neste momento. Gracias de verdade a todas e a todos por acompañarnos. Imos escoitar agora o alcalde de Vigo e logo a desfrutar desta maravillosa exposición de fotografía feita con mulleres, con mirada de muller e que poñen no foco e no centro a outras mulleres, porque todas as mulleres somos moi importantes e todas precisamos de ocupar o espacio que nos pertence, de pé e no centro. Gracias sempre. Toma a palabra agora o alcalde de Vigo, Abel Caballero. O tempo describe hipérboles, recorre espacios, pero a veces de forma rocambolesca regresa aos seus orígenes. O tempo nos permite ver a dimensión. Cada acción, cada movimento, cada reacción teñen o seu espacio temporal. Aquí, o tempo fraguou este espacio. E o fraguou para que hoxe está a suceder. Porque isto era, tempos atrás, unha zona brillante da cidade de Vigo, o Casco Vello, zonas donde, dende a ribeira do Berbés, perto de onde estamos, aí abaixo, se iniciaba o crecimento de unha grande cidade, Vigo. E aquí en este lugar, unha gran mansión, un gran edificio, daba solemnidade á forma de entender o Casco Vello e á forma de entender Vigo. O tempo foi transcurrindo, diferentes ópticas, diferentes accións de cada unha das persoas que por aquí transitaba, foi deixando a súa impronta en este lugar, pero a cobertura máxica, o edificio, o espacio físico, iniciou o seu deterioro. E así pasaron tantas e tantas efemérides temporales, e así o tempo foi describindo toda a súa elipse, e a veces anunciando as propias accións dos ciudadanos de o propio interés colectivo dunha cidade que crecía, que se chamaba Vigo. E así se produxo un deterioro tan importante do mesmo corazón da cidade, do Casco Vello, e un deterioro importante deste mismo gran edificio. De tal modo que estando casi que en ruínas, e por alá polo ano 2009, 2010, tempo recente, en a perspectiva de tantos séculos de historia da cidade, reparamos en que era preciso actuar. Reparamos en que era preciso empezar a mudar todo o Casco Vello, toda a forma de entender a propia interacción da cidade consigo mesma. E decidimos actuar aquí. E decidimos algo tan importante, Presidenta da Diputación, decidimos algo tan importante, Sarmiento, comisaria desta exposición, que foi facer un edificio recuperado para que a fotografía ocupara o seu espacio. Porque nos parecía que unha cidade como Vigo, donde esta dimensión de arte plástica e esta forma de historiografía, que é a fotografía, de describir desde ópticas singulares de cada muller, de cada persona, a súa forma de entender a imaxe, o paisaxe, a forma de enfoque, tiña que tener acollimento en este espacio. E así, Carmela, diseñamos a reforma deste gran edificio. Era para iso. Era para isto que está a suceder. Porque o tempo, nas súas múltiples e infinitas dimensiones, foi rocambolescamente reconducindo a nosa dialéctica propia de construción
hacia este momento. Porque, efectivamente, fixemos un gran edificio, por certo, con a cooperación daquela Europa na que séculos atrás tiñábamos relacións a través de tantas imaxes culturales, a relación con aquela Europa que despois voltouse zona violenta e segregacionista, pero que agora retoma a súa forma de unión. E Europa e Vigo xuntos eriximos este espacio. Había que dotar sustancialmente un grande contenido. Un contenido de institución, de querencia, un contenido de Vigo. Pero un contenido de Vigo elaborado e trazado con novas formas, con novas dinámicas, con novas dialécticas. E que mellor que a Diputación con unha presidenta para que ocupara dende ese espacio e esa singularidade de visión femenina, de visión de muller, esta forma de entender aquela regeneración temporal de tantos séculos que se fraguaban aquí. E certamente foi unha tarea dual que fixemos dende a dialéctica de tantos anos de relación personal, política e mesmo de intercambio cultural en a propia relación para que a Diputación de Pontevedra, ausente tradicionalmente desta cidade, sin presencia real, case que ignorando Vigo, ocupar este espacio porque se tiña que convertir en un fenómeno regenerador de culturas, trazante de novas vías de entender a utilización do espacio e, ao mesmo tempo, en este proceso revolucionario de igualdad. En este proceso de revolución de que a mitad da poboación, que todas as mulleres ocuparan o seu propio espacio, con as súas propias capacidades e co seu propio dereito. E así se fraguou este espacio. E así lanzamos esta nova dinámica de entender o casco vello. Pero hoxe, de repente, retomamos a orixe. Porque ese se converte en unha gran sede dunha gran exposición fotográfica trazada por mulleres, donde estes tonos blancos e negros de a fotografía feita simplemente con o enfoque, ca vocación, ca voluntad e ca personalidade de cada fotógrafa, ocupa o espacio de aquel lugar que naceu para ser lugar de fotografía. E ora un lugar, Carmela, de fotografía, presidenta da Diputación, maravilloso, porque de repente combinamos aquí todas aquelas ambiciones que tiñábamos de como tiñamos que facer a cidade de Vigo. E se concentra aquí. Primeiro, recuperando a visión do conxunto da provincia a través da Diputación para enmarcar Vigo, para cooperar con Vigo. Segundo, facendo da revolución de igualdade unha forma permanente de presencia a través da presidenta da Diputación, pero a través da comisaria desta exposición, mesmo a través da presentadora deste acto, mesmo a través desta traductora en linguaxe simbólico das expresiones personales, pero mesmo a través de todas e todos os que estades aquí. Porque hai aquí unha mistura extraordinaria. O mundo da cultura, o mundo da política, o mundo do feminismo, o mundo da economía, o mundo da música, con dúas mulleres procedente desa orquesta sinfónica tan extraordinaria, Vigo 430, e en esta forma majestática de entender a combinación de arte, fotografía, música, espacio e cidade de Vigo. E hoxe confluímos aquí, en esta visión mítica de que de repente todas aquelas infinitas ópticas que se trazaban desde infinito número de mulleres ou mesmo desde infinito número de xentes da cultura, hoxe se condensa. E hoxe encontramos que en esta sala, Maruja Mayo, co seu nome majestático e a súa maravillosa calidade artística, atopa e chea o lugar. E o temos cheo de cultura. Cheo desta forma que vendos aquí a tantos e a tantas, esta forma de enraizar unha cidade na súa propia historia, na súa propia tradición, na súa propia capacidade de elaboración cultural. Porque a cultura é esa forma propia de sentirnos nos mesmos e nos mesmas, pero ao mesmo tempo de transmitir mensaxes hacia o futuro. Na conxunción desta cultura de os últimos casi que 40 anos a través destas fotografías da comisaria en este momento presente, pero as fórmulas de utilizar a fotografía, mesmo pronto a pintura, mesmo pronto a tantas expresiones dialécticas de cultura que se van a topar en este espacio. Por iso, aquel proceso dialéctico de convicción de que aquí tiñábamos que
arrancar con esta nova forma de entender a man tendida dende a Diputación e o Concello de Vigo, encontran o seu espacio e o seu lugar. E aquí continuaremos camiñando, aquí continuaremos avanzando e continuaremos facendo arte, cultura, expresiones vitales, expresiones corporales. Esta forma de entendernos é feminismo unha revolución permanente, pero con tantas revoluciones que temos que continuar. E a revolución desta propia ciudad. A revolución dunha ciudad que, de estar marxinada, apartada, casi que inexistente, ou sea unha referencia en tantos e tantos lugares do mundo. E é un mérito colectivo de un proceso único, que é un proceso de unidade dunha cidade en torno a un proxecto global e colectivamente elaborado. E hoxe aquí, colectivamente elaborado no mundo da fotografía, no mundo de expresión, con este mecanismo que en términos históricos é de onte, acaba de aparecer, pero que significa e revela tamén as almas, as formas de ser e as formas de entendernos. Non sei se perdonarlle ao cónsul da Argentina, que o seu primeiro acto se era a Diputación e non no Concello. Pero me mostrarei xeneroso e yo perdonarei porque é na Diputación de Pontevedra en Vigo. En Vigo, verdad? Porque a Diputación de Pontevedra está en Vigo. E, por tanto, saludándoos a todos e a todas e facendo este trazado de tantos tempos que nos quedan por diante, permanecendo unidos, camiñando unidos e marchando unidos, porque esa é unha gran experiencia histórica para Vigo. E iso marcará unha parte tan importante do noso presente e do noso futuro. E así, querida Carmela, seguiremos facendo Vigo, seguiremos facendo Pontevedra, seguiremos facendo Galicia, seguiremos facendo España e, por que non dicilo, dende Vigo, seguiremos facendo Europa. Moitas gracias. Me chiva a presidenta, que está en todo, como... Está por aquí Teresa Priegue. Teresa? Teresa. É que claro, Teresa non é calquera Teresa. Teresa Priegue é esta Teresa. É unha Teresa protagonista Teresa era protagonista dunha fotografía da vida hai 30 anos, e 30 anos despois sigue sendo protagonista da vida en Vigo. Así que grazas, Teresa, por estar e por formar parte deste universo feminino tan bonito. Grazas. E protagonistas tamén Ana e Irina, que están aquí poñendo o toque musical. Hai 30 anos que non se vían. Hai 30 anos, claro, é normal. É normal, é normal. 30 anos. Claro que sí. Decíamos que, como dicía o alcalde, Ana e Irina forman parte da Orquestra Vigo 430. Irina, ao violonchelo, é ucraniana. Ela está aquí, de Erasmus, de estudante de estudos superiores no Conservatorio Superior de Vigo, e formou este dúo especial para hoxe con Ana Xi, violinista profesional, originaria de Taiwán, pero viguesa de pro. Así que, nada, as escoitamos, Ana Xiyu e Irina Morozova.
Grazas por estar na nosa casa, que esperemos que sintan tamén como súa, que nos acompañen nas sucesivas exposicións, eventos culturais, que os haberá, e que tamén queremos agradecer especialmente ás persoas implicadas, tanto do equipo da Deputación como externas, que fixeron posible que hoxe se abra esta exposición, que por suposto estará aberta ao público ata o 31 de decembro, e tamén esta sala. A continuación, a comisaria Rosario Sarmiento fará unha pequena visita guiada, que poderemos seguir ademais con comodidade, porque leva o seu micro, por lo cal non fai falta, podemos guardar distancias e estar cómodos. E antes de que marchen, queremos convidalas e convidados a un pequeno ágape na planta principal. Tamén para que lembren que levan ganas de volver. É un orgullo de verdade para a Deputación sumar este novo espazo de arte e de cultura na cidade de Vigo. Un espazo máis de cultura na provincia, e que ademais sexa con nome de muller. Moitas grazas. Gracias a ti, gracias.